Pedro Puy, moi buenos días. Hola, buenos días. Portavoz do Grupo Popular no Parlamento Galego, estamos celebrando estes días o debate do Estado da Autonomía. Así que, cal é o Estado de Galiza? Pois o Estado de Galicia é o mesmo que o do conxunto de España, é dicir, unha crise tremenda que ten unha dimensión política, unha dimensión social e unha dimensión económica, pero dentro diso nos entendemos que a xestión feita nos últimos tempos fixo que os efectos desta crise non sexan en Galicia tan intensos e que, por lo tanto, estemos en mellor disposición para sair dela que o resto das comunidades autónomas. O presidente da Xunta falou de galeguidade serea. Que é Sí. iso? Ben, isto é nun contexto no que hai un debate nacionalista e soberanista moi intenso no conxunto de España, no que xa se está falando de cuestións que implican unha ruptura constitucional grave, cales son pois a independencia, non estamos falando das reformas do estatuto, nin falando de camiñar cara a unha federalización maior, sino estamos falando directamente da ruptura de España, polo tanto, de desfacernos da Constitución que nos dimos nos 78, o presidente o que quere decir é que dentro das marxes constitucionais e estatutarias hai posibilidade de defender os intereses de Galicia con serenidade, que é o que exemplifica esa expresión de galeguidade serea. Cal é o límite desa galeguidade serea? Porque vostede fala de rachar España non, pero hai marxes aínda para chegar un pouco máis lonxe? Vamos a ver, depende o que se quera decir con chegar máis lonxe. Nós desde hai moito tempo levamos dicindo que o estado das autonomías pode millorarse, pero non precisamente nos ámbitos nos que se produce unha maior separación, sino precisamente nos ámbitos que permiten unha mellor coordinación co Estado e entre as comunidades autónomas. Isto é certo, pero iso non quere decir que haxa moita marxe, entre outras cousas, para o proceso de transferencias, porque o certo é que, salvo que baleiremos completamente o Estado, e tamén sendo certo que hai todavía algunha marxe para algunha transferencia, o feito é que as principais transferencias xa está en Galicia, non? O gasto en educación e Pero que sanidade. falamos entón da configuración do Estado cara a un Estado máis federal? Vamos a ver, a bella discusión de se estamos nun Estado federal ou non é complicada. Eu creo que temos un sistema de tipo federal, pero non o que é propiamente un Estado federal, no que as partes son iguais, onde hai órganos de representación dos intereses territoriais explícitos, como é, por exemplo, a segunda Cámara Legislativa. Todo iso en España todavía non se avanzou, e, efectivamente, é onde nos pensamos que se pode mellorar, pois facendo máis útil o Senado, mellorando os mecanismos de coordinación entre as propias comunidades autónomas co Estado, que existen e funcionan algúns mellor que outros, pero que se poden institucionalizar máis. Ese é un camiño polo que se pode avanzar, que, por certo, é un camiño moi semellante ao que Saudía manifestou o Consello de Estado a petición do anterior goberno socialista, que pediu un informe sobre a reforma constitucional española, que non foi mal acollido polo Partido Popular, pero que foi abandonado precisamente polo debate da reforma do Estatut catalán, que era unha forma de abordar o problema de parte e non no conxunto, que era o máis intelixente e o máis conveniente. Falou Feijóo de galeguidade serea e falou tamén do espírito de Angrois, algo que foi mal recibido por parte dos grupos da oposición. Que entende vostede por espírito de Angrois? O espírito de Angrois é que cando un pobo ou unha comunidade humán que é homoxénea e que ten lazos, como é o caso do pobo de Galicia, cando está tanta diversidade, o que fai é traballar xunto. Ese é o espírito de Angrois. Ese é o espírito, efectivamente, do que o país necesita nun momento de dificultades económicas tan severas como os que estamos a vivir. Fala de traballar xuntos, supoño que trasladado á esfera política, fala de pactos. Cal é o grado de xenerosidade que teria que aplicar, neste caso, o goberno, tendo en conta que ten maioría absoluta, cal é o grado de xenerosidade que teria que aplicar para que eses pactos non se queden nunha promesa, nun debate do Estado da Autonomía, senón en algo concreto? Eso hai que analizalo caso por caso, lóxicamente, non? Onte, por exemplo, ofreceuselle por parte do principal grupo da oposición un pacto sobre unha cuestión que, como onte tamén explicou o presidente, é unha cuestión que non é pactable, posto que está fora do ámbito da capacidade da autonomía entrar nesa decisión, é a venda de Nova Galicia Banco. E, con relación a outros, por exemplo, o pacto sobre o emprego, que de entrada é un pacto que resulta atractivo, o presidente dixo algo que tamén é razoable. Se vostedes queren un pacto sobre o emprego, que hoxe vimos nas propostas de resolución do Grupo Socialista,
que implica un gasto de 250 millóns de euros, é a proposta que nos fan. O presidente onte dixo que se hai que meter cartos nun plan contra o emprego, que en principio é unha idea, como digo, importante ou interesante, hai que decir de onde se detraen eses recursos, non? Porque 250 millóns de euros nestes momentos é unha cantidade moi significativa que habería que sacar ou de educación, ou de sanidade, ou de servicios sociais, porque é aí onde está o 80% do gasto autonómico. Fíxese, unha subida dos impostos da renda no tramo máis alto podría representar como moito 7 ou 8 millóns de euros, non? Porque o certo é que en Galicia a meirande parte da xente que paga o imposto sobre a renda está nos tramos baixos. Falaremos enseguida desa proposta ou dese anuncio do presidente da Xunta, pero insistindo no asunto do diálogo, que efectivamente comentaba eu que cando se está simplemente falando ou debatindo é doado manifestar a disposición ao diálogo, pero despois o movimento se demostra andando. E por lembrar cousas que aconteceron no pasado en anteriores debates do Estado da Autonomía. Por exemplo, un grupo concreto que estaba na oposición daquela, Bloque Nacionalista Galego, que presentou decenas de propostas de resolución, aceptáronse 3, nada máis. Isto é o diálogo? Ben, é que depende, insisto, de que é o que se pide e tamén, lóxicamente, da diferencia ou da concepción que ten un partido sobre a realidade social. Claro, pero as porcentaxes normalmente de aceptación de propostas son anecdóticas. Que isto tampouco se pode medir, eu creo que cuantitativamente, non? É dicir, se cualitativamente as enmendas teñen un contido que é realizable, evidentemente a predisposición é ir a facelo. Fíxese que moitas das propostas que se presentan teñen que ver coa política do Estado, por tanto, que intentan políticamente buscar algunha contradición entre os dous gobernos. Moitas veces o que reflicten son fondas diferencias ideolóxicas. No caso do Bloque, as posturas de base, de partida, son máis lonxanas. O mellor exemplo non era bo, pero hai tantas fondas diferencias ideolóxicas co PSDG, por exemplo? Ben, co PSDG hai algunhas, menos que co Bloque, pero hai algunhas. Certamente, pois polo que estamos vendo en relación con algunhas cuestións, no que, por exemplo, pois a xestión sanitaria ou o sistema de pensións, eles mesmos son contradictorios co que eles mesmos facían no pasado, pero insisto, o que hai que ver é basicamente cada unha, ver cal é a marxe de aproximación e a capacidade de cesión que ten cada un, non? Evidentemente, cando o tema é, digamos, máis institucional é máis fácil chegar a acordos, cando afecta a reformas institucionais, etc. E cando é de políticas concretas, lóxicamente hai divergencias. Claro, pero por que en Alemania son quen de chegar a acordos os socialdemócratas cos demócrata cristianos e aquí parece que é unha entelequia imposible de que aconteza, tendo en conta, además, a urxencia, a necesidade, o desexo incluso que ten a ciudadanía de que estes acordos acontezan? Se entramos neso, hai unha evidencia, é que as reformas semellantes ás que se están facendo en España dun xeito moito máis acelerado e máis intenso, por tanto máis gravoso para a poboación, foron comenzadas en Alemania por un goberno socialdemócrata que tivo que asumir os custos da reunificación alemá e, polo tanto, facer unha labor de reorganización do gasto público moi importante. O goberno demócrata cristiano lle deu continuidade a isto, polo tanto, agora que ocorre ou acontece o contrario, hai unha certa coherencia con isto. En cambio, en España, curiosamente, o que vimos é que en temas tan relevantes desde o punto de vista política económica como foi a famosa reforma da Constitución para que o déficit e a débeda se devolvan e se reduza o déficit, o que vimos aquí en Galicia é que os socialistas apoiaban a disciplina orzamentaria cando votamos conxuntamente unha lei que se pactou e en canto saíron do goberno de España empezaron a decir que non había que cumprir a disciplina orzamentaria. Hai evidentemente cultura política, hai coherencia. Eu voto moitas veces en falta, en xeral, non vou a particularizar, pois moita coherencia nas actuacións. Imos facer un exercicio, a ver se somos capaces. Imagínese, vostede, como dicía eu, voceiro do Grupo Popular, o grupo mayoritario na Cámara, o que sustenta o goberno galego, se estivera na oposición, que lle reprocharía o actual goberno? Non entendo a pregunta. Se vostede estivera na oposición, se non fora... E o goberno actual estivese facendo o mesmo que está facendo agora? E o goberno estivera facendo o que está facendo. Se o presidente do goberno fora Núñez Feijóo, pero vostede non estivera no Partido Popular, estivera na oposición. Que lle reprocharía o goberno de Feijóo? As mesmas cousas que lle reprocho o goberno de Feijóo, que lle comento aos distintos responsables do goberno de Feijóo,
é que comprenderá vostede que faga en privado, neste caso os faría en público. Bueno, pero está ben que yo faga en privado, pero hai moita xente que nos pode estar vendo que seguro que votaron o Partido Popular, o mellor eles tamén teñen interés, o mellor incluso comparten e coinciden con algunha desas críticas. Por que costa tanto facer autocrítica ás veces? Non, unha cousa é facer autocrítica e outra dar a opinión, porque sí que é certo que un partido político non pode facer sempre o que pensa unha única persona, iso é aplicable a todos os membros dun partido político, non? É certo, se non seríamos en vez dun partido político, seríamos un rebaño de ovellas, que dentro de distintas políticas un pode matizar ou tal, digamos un matiz, compartindo a liña xeral. Como digo, esas cousas que as ten que saber a sabe, ímolo deixar aí. Bueno, pois imos ao lado ao contrario, dixo aí uns días que Feijóo ten moi boas ideas, mellores que as da oposición. A mellor idea de Feijóo nestes 5 anos? A mellor idea é a de xestionar ben os recursos e de cambiar a mentalidade do ciclo do gasto que existía, non? É verdade que esta é unha exixencia que ven dada polos feitos, pola realidade dos ingresos, pero sí que é certo que no ámbito autonómico, en toda a historia da autonomía, os gastos sempre foron superiores dun ano para outro. É dicir, cada goberno que tivemos na autonomía, desde o ano 81 hasta o ano 2009, o goberno tivo máis cartos un ano con relación ao anterior. Entón, con iso é máis fácil facer política, porque sempre hai algo máis que facer, algo máis que gastar. Desde o ano 2009 cada vez temos menos recursos, non? Ser conscientes de que hai que gastalo ben, de que hai que priorizar, que neste último debate xa se anunciou a entrada da reforma da Lei de Réxime Orzamentario, que o que pretende avaliar precisamente o gasto, non? Se eu subvenciono unha actividade para conseguir un obxectivo, se consigue ese obxectivo, sí ou non. Se non se consigue, eses cartos non están ben gastados. Se se consigue, evidentemente, son gastos que hai que seguir gastando, non? Eso é un cambio da filosofía da xestión pública, creo que é moi importante, e creo, ademais, sinceramente, que foi Galicia o primeiro sitio onde se introduxo esa filosofía que, dunha maneira ou doutra, se vai estender a todas as administracións públicas. Bueno, a medida estrela, unha das medidas estrelas anunciadas onte polo presidente da Xunta foi esa rebaixa do IRPF nos tramos máis baixos. O titular está moi ben, queda moi ben, hai outras comunidades autónomas que xa fixeron o mesmo, nomeadamente Extremadura, que foi a máis salientable, tendo en conta que tamén é do Partido Popular, pero despois, cando vamos aos datos, as cifras, bueno, pois falamos de aforros máis ben cativos, en torno a 88 euros como máximo o ano. É un anuncio propagandístico que, de feito, non ten moita trascendencia. Fíxese vostede que a oposición, ao mesmo tempo que di que ese aforro ano é moi baixo, está criticándonos con moitísima dureza porque en determinados servizos públicos se exixe un esforzo de cantidades aínda menores. Por lo tanto, todas as cifras son relativas. Eu creo que ese anuncio ten dúas ou tres ventaxas ou dous ou tres efectos positivos. O primeiro é que, se analizamos a composición dos impostos que se lle pagan á Xunta, vemos que o ano pasado subimos o imposto que pagan os grandes patrimonios de Galicia. É dicir, subimos o imposto que grava as fortunas que superan os 700.000 euros en Galicia. En cambio, baixamos a imposición sobre as rendas dos traballadores que teñen menos ingresos. Por tanto, estamos facendo unha política que nese ámbito é fondamente redistributiva. Desde o punto de vista económico, ademais, normalmente neses tramos de renda, o que se aforra en impostos deriva ou se dedica basicamente ao consumo, non? Por lo tanto, aínda que sexa unha cantidade pequena para cada familia, o agregado para a economía galega é positivo fomentando ou inxectando unha cantidade de consumo, que, por certo, despois se recupera vía participación na recadación do IBE, non? Por tanto, eu creo que é unha medida razoable e que, ademais, afonda na visión que lle estaba a decir de que o sistema fiscal que estamos aquí realizando, en contra do que se di moitas veces, ten unha componente redistributiva. Subimos o imposto sobre o patrimonio, que está no nivel que o ten o goberno andaluz, por exemplo, que non é un goberno do Partido Popular, e baixamos o tramo máis baixo do IRPF. Fala desas dúas decisións, ten unha idea particular, diferente, o goberno galego en política fiscal, quero dicir, do goberno central, tendo en conta as decisións que está tomando o goberno central de subir, por exemplo, os impostos indirectos? A posibilidade que ten cada goberno depende, primeiro, das bases fiscais, non son as mesmas as bases fiscais que hai en España no conxunto que en Galicia, en primeiro lugar.
dicir, en Galicia as rendas son máis baixas que no conxunto de España, polo tanto, o impacto que ten o imposto sobre a renda é distinto en Galicia que no conxunto na media de España, e, lóxicamente, en función das necesidades de gasto que ten. É certo, neste sentido, que o goberno de Mariano Rajoy leva 2 anos, polo tanto, non tivo a capacidade de contención do gasto, sobre todo o gasto corrente, que tivo o goberno da Xunta, que leva 5. Por tanto, en Galicia temos máis marxe nese ámbito do que ten o propio Estado. Dedicou unha parte do seu discurso de onte a falar do fascismo, desas apelacións constantes que a oposición fai do grupo de goberno. Fixo varias mencións, quero lembrar esa de Xaquín Marín, estupenda, que dice que canto máis fascistas son, máis fascistas vexo o meu arredor. Están cansos desas apelacións constantes ao fascismo? Sí, vamos a ver, eu entendo que nos lo digan como é unha evidencia, porque isto é evidente que non o somos, non nos fai un especial dano. O que sí fai dano, en xeral, as institucións, é unha linguaxe baseada na descualificación do adversario, no insulto e, digamos, no que é o ataque e a desvirtuación das ideas que un defende. Claro, bueno, eles din que os insultos son mutuos, que tamén parten da bancada popular. Eu creo que non se escoitou nunca da bancada popular. Algún fea. Non da bancada popular, sino en público. É dicir, aquí as cousas hai que poñelas no seu punto. Eu non comparto ningún insulto, pero evidentemente é distinto que se dúas persoas están falando en privado, unha lle di unha cousa maldita a outra, é unha cuestión, outra cousa sair á tribuna e, decir as cousas que se din. Son cousas distintas, non? Ora, dito isto, o que si é certo é que unha bola de neve de crecemento de insultos, etc., como tamén mencionaba onte, é o que caracterizou o clima previo ao desastre que foi a Guerra Civil. Foi un clima de falta de búsqueda de acordos na época da República. Polo tanto, un vencemento cara as dúas bandas, cando a sociedade era moito máis moderada que os extremos naquel momento, un vencemento cara as opcións máis radicais e que son as que desembocan nunha confortación social que nós particularmente non desexamos. Ao mellor os que utilizan ese linguaxe sí que o queren, pero nós entendemos que non é o que necesita o país. Irse aos extremos, o que necesita é moderación, acordos, digamos, políticas moderadas. Medio centenar de propostas de resolución, creo que ven de presentar o Partido Popular. Unha delas, reprobar calquera manifestación realizada por cargos públicos nas que se xustifiquen os crimes e asasinatos producidos durante o franquismo. Reproba isto o alcalde de Beade? O alcalde de Beade está facendo cousas que non son propias do que di o Partido Popular, nin da ideoloxía do Partido Popular. Eu creo que o alcalde de Beade ten que ser coherente e congruente co que pensa, e se pensa que ele é unha persona que coincide na súa ideoloxía coa ideoloxía franquista, o que debería facer é abandonar un partido, que é o Partido Popular, que non ten ningún vencello ideolóxico co franquismo, e que máis que nas súas orixes, que moitas veces se esquece, houve unha ruptura desde o momento orixinal no que se crea a Alianza Popular, onde os que defendían posicións parecidas abandonaron a Alianza Popular, que desde o primeiro momento se integrou plenamente, apoiou, participou na elaboración da Constitución, defendeu o sistema democrático cando veu o golpe do 23F, e desde ese primeiro momento levamos defendendo o sistema constitucional. Claro, pero fíxese, Franco morreu no ano 75, estamos no ano 2013, como é posible que se colara todos estes anos, este señor presentándose sistemáticamente o fronte do Partido Popular, un concello pequeno, é certo, pero presentándose, recibindo visitas dos líderes do PP? Pois estas cousas no ámbito local suceden ás veces. Bueno, pero hai fotos do ámbito local, hai fotos con Feijóo, por exemplo, de Xenen Pousa, non? Eu non podo decir máis que, na miña opinión, unha persona que comparte ese ideario é moi libre de facelo, eu non o comparto, e sobre todo o que é importante, non é nin o que representa o Partido Popular, e se eu pensase iso, certamente non elixiría para presentarme ás eleccións ou para ser alcalde ou para militar o Partido Popular, porque o Partido Popular non defende esa ideoloxía. Bueno, rematamos xa, pero quero rematar ca mesma pregunta con que rematei co resto dos voceiros. Estamos, como decíamos, falando do debate do Estado da Autonomía deste país que é Galicia, así que, Pedro Puy, que é Galicia? Galicia é o noso país, non? Pouco máis hai que decir.
Galicia é o noso país. Bueno, pois con esa reflexión de Pedro Puy quedámonos. Moitísimas grazas por acompañarnos esta mañá, esta noite para todos vostedes. Rematamos aquí este programa especial que queríamos facer no Parlamento Galego. Mañá retomamos o pulso habitual, xa en directo, 10:20, falaremos na primeira parte de cine, como saben, un sector moi castigado pola política impositiva do Goberno Central, con ese IBE do 21%, así que xuntaremos aquí no plató, xa no plató de Vía V, a tres persoas que coñecen moi ben de que vai este sector. Miguel Anxo Fernández, crítico, como saben, de cine da Voz de Galicia, Jorge Coira, director, e o actor Antonio Durán Morri. Será mañá, como decía, xa en directo, sexan felices.